Sí, hoxe era importante meter o partido adiante porque metíamos 4 puntos a Pontevedra e Zamora. Ahora eles teñen que xogar, teñen que ganar o seu partido. Nos un partido máis gañado, un partido menos por disputar. Seguimos crecendo moito como equipo, seguimos deixando a portería a cero, outra vez 2 goles, que estamos promediando nos últimos 5 partidos casi 2 goles por partido. Como ben dixen, este equipo sobrepónse a todo, é un equipo que vai loitar ata o final. Estou seguro de que esta igual non a volvemos ter e témolo moi claro. Fixeme que no segundo gol, nesa xogada, eu creo que estaba algo preparada porque cando colleu o balón Alberto Gil dixéchelle, é esta. Hai un pouco de o obxectivo do Ourense Club de Fútbol esa banda esquerda, o balón Alberto Gil buscar ese aclarado un por un e que xogue cara ao centro. Bueno, era pola dereita, pola esquerda. Ao final buscábamos mover o seu carrileiro para intentar enfrentar ao maior número de veces ao central, intentar con cortes, intentar reconvertindo. Eu creo que o conquerimos, sobre todo, entramos da primeira parte e toda a segunda parte. A primeira parte sí que non foi de todo boa porque tivemos moita pérdida de balón que orixinou contragolpes hacia outro lado, pero creo que a segunda parte controlamos moi ben o partido. Tamén é certo que tivemos o gol moi pronto, o inicio da segunda, pero xa na xogada de saque de centro pudemos facer o segundo. Eu creo que é un resultado xusto, é un resultado co que temos que seguir crecendo como equipo, intentar xogando máis minutos a alto nivel, chegar á parte final do campeonato na nosa mellor versión. Cando marchou a min, eu preguntaba aquí nesta roda de prensa e debelo botar de menos. Eu creo que Di Renzo está cumplindo a perfección 3 goles en 2 partidos. Sí, a min xa non vai meter ningún gol máis por Ourense Club de Fútbol. O equipo tivo a min fai 2 anos e tivo a min o ano pasado e este ano tivemos a min, perfecto. Pero este equipo, sigo dicindo que sempre creceu a pesar dos xogadores que se marcharon. Agora mesmo o equipo non iba líder por a min estábase favorecendo da consecuencia do bo xogo do equipo e estaba facendo un temporadón. Ahora Gonzalo ben rompe a banca e ainda fai mellores números a nivel, só van 2 partidos, pero dos que estaba facendo a min. Entón, este non é un equipo de un xogador, este é un equipo de todo o equipo e creo que estamos atopando a mellor versión de Hugo Sanz, a mellor versión de Alberto Gil, a mellor versión de Alex Gil, a mellor versión de Gerín, a mellor versión de Facu, de Fidalgo. Eso é o que nos fai ir líder, non os 12 goles que meteu no seu momento a min, porque levamos 35. Rubén, Fabril, Compostela e Vilalbés, ganaste os 3 últimos duelos contra derbis contra equipos galegos. Sí, bueno, non miramos tampouco moito contra quen xogamos. Ao final tes que xogar contra todos na Liga e a nos o que nos importa é conseguir os 3 puntos. Danos igual se lle ganamos a un galego ou se lle ganamos a un asturiano. O importante é seguir sumando, quedan 9 partidos, hai que disfrutalo moito porque sabemos de onde vimos. O ano pasado pasámoslo moi mal, isto hai que disfrutalo porque non sabemos se vai volver a ocurrir. 9 partidos, o seguinte é Ximnástica de Torrelavega. Supoño que toca analizar este, pero xa pensando no seguinte rival. Sí, toca seguir atopando a versión que dimos en Abegondo a primeira parte, a ver se somos capaces de facer un partido inteiro fora da casa do nivel que fixemos a primeira parte en Abegondo. Está claro que na casa os nosos registros a nivel numérico de xogo están sendo moi bons e fora da casa é o noso reto melloralo de aquí a maio a ver se sumamos máis puntos. Moitas grazas. Grazas a vos. Chao.